Nesta vitrina, libros que ela mesma editou. Nas súas beiras, os seus retratos. Agasallos da condesa que amosan esa relación de afecto mutuo a que alude o caderno da exposición Emilia Pardo Bazán e o Círculo das Artes. Sorprendeume no seu momento, pareceume que xa que se celebrara neste mesmo centro social o seu cincuentenario era conveniente facerlle o centenario, e iso foi moi ben recibido por parte da Diputación para elevar adiante o proxecto. O autor da publicación fixo un repaso aos vencellos da autora dos Pazos da Ulloa coa entidade cultural que no ano 1907 a nomeou por unanimidade presidenta honoraria. Non é a primeira institución que lle fai ese recoñecemento. Xa tiña ese recoñecemento no Círculo de Artesanos de Coruña e no Casino de Madrid. Estas institucións eran institucións masculinas, fundamentalmente, polo tanto misóxinas. Os socios, realmente, hasta os anos 60 ou 70 do século XX non entraron as mulleres, non? Cun acto de recoñecemento no que se deu lectura a fragmentos da obra da escritora e xornalista e a exposición que se pode visitar no Salón de Columnas, o Círculo das Artes conmemora o centenario do seu falecemento.